peculiaridades hai na transmisión, ver que peculiaridades hai na transmisión da COVID-19, perdón, que recomendacións básicas podemos ter para a prevención da COVID-19 e que factores de risco e medidas específicas se poden aplicar para prevenir a COVID-19 nos matadoiros. Pois comezando polos brotes de COVID en matadoiros nesta pandemia e comezando pola outra esquina do mundo, houve un matadoiro en Melbourne, o Cedar Meads, que tuvo un brote de 71 afectados. Mais ao sur, a cadena JBS, que é unha cadena brasileña de matadoiros e industrias cárnicas repartidas por todo o mundo, tamén tuvo un brote de máis de 100 afectados e incluso tuvo que cerrar de maneira indefinida o matadoiro. Era un matadoiro de vacuno e ovino. Xa índonos a Norteamérica, en Estados Unidos, houve unha empresa, Smithfield, que é unha industria cárnica moi potente que se convertiu no maior foco de contagio de coronavirus no seu momento en Estados Unidos. Unha empresa de Dakota del Sur que, sendo Dakota del Sur un dos estados con menor densidade de población, pois provocou o 55% dos contagios da zona. Bueno, queríamos comentar, para non dar datas de cada un dos brotes, pois que ocurriron todos, os que vou comentar, no segundo semestre de 2020, incluso primeiros meses deste ano, se repartiron un pouco así. En Canadá, a empresa Cargill tamén tuvo que cesar a actividade por unha decena de empregados que se contagiaron. Damos conta que Cargill representa unha terceira parte de todo o procesamento de carne de Canadá. Seguindo en Estados Unidos, claro que Estados Unidos ten uns macromatadoiros, unhas macroindustrias, entonces, claro, as cifras son un pouco espectaculares. Cando falas de que un matadoiro, por exemplo, na planta de Wilkesboro, que hubo 570 positivos, pois tamén imaginamos que o mellor ten 3.000 e pico traballadores. É un matadoiro de aves que tamén estuvo con estes afectados. Incluso tiña dúas plantas en Iowa e Indiana que tuvo que cerrar por uns brotes importantes, estes eran matadeiros de porcos. E incluso China, que estaba importando carne de ave de Tyson Foods, pois decidiu deixar de importala, porque a pesar que neses momentos non había evidencias, nin as hai agora, de que hai unha transmisión a través dos alimentos, si é verdad que se habían detectado en partidas de produtos conxelados e nos embalaxes o virus da COVID-19. Xa índonos a América do Sur, en Brasil, pois na cadena JBS, pois este matadoiro, por exemplo, pois tamén estuveron afectados uns 20 traballadores e nun matadoiro de Río Grande do Sul, un xulgado brasileño decidiu paralizar a actividade durante 14 días porque había unha demanda do fiscal laboral que se estaban incumplindo todo tipo de medidas para prevenir o da COVID. Entonces cesaron a actividade e estuveron en investigación durante 14 días. Xa víndonos para Europa, máis cerca, por exemplo, en Irlanda, no momento en que se fixo xa o pongo aquí, en maio de 2020, de todos os afectados que había no país, 560 pertenecían a plantas de procesamento de carne, originados en 10 brotes diferentes, que era un tema realmente importante. En Francia, confirmáronse focos epidémicos da COVID-19 en 3 matadoiros, con 123 traballadores infectados. E o máis espectacular, ou polo menos o que me pareceu que máis relevancia tivera a nivel de prensa, foi o brote de coronavirus que xurdiu en Alemanha, na empresa Tönnies, que deixou 650 afectados. É dicir, tuvo que cesar a actividade. De feito,
hubo unha cuarentena de 7.000 personas da xente que traballa ao redor da fábrica e no tempo que estuvo pechado, pois hubo un equipo de investigadores que se intentaron averiguar a ver como había sido este brote tan explosivo e parece que atoparon que un supercontaxiador que alcanzaba un radio de contagio de 8 metros, nin máis ni menos. Tamén falaban de que si os traballadores estaban nunhas condicións pésimas, que si eran estranxeiros, que si vivían nunhas condicións inadecuadas, etcétera, etcétera. Pero, sobre todo, o que si fixo o matadoiro cando reabriu foi renovar os sistemas de ventilación e aplicaron os novos filtros e mellorar as condicións de traballo. Xa víndonos a España, o brote máis sonado foi un brote de coronavirus que houve en dos matadeiros de Binéfara en Huesca, que tiña 374 traballadores infectados. Tamén en Lleida, que tuvo que quedarse na fase 1 porque hubo varios brotes de coronavirus, 4 deles en matadoiros. E xa en outubro de 2020, pois en Sabadell, un matadoiro escorxador de vacuno e ovino, pois detectáronse 53 positivos. E xa seguindo en España, pero víndonos a nosa comunidade autónoma, que tampouco se librou, pois en Coruña, en Carnicosa concretamente, pois hubo un empregado que deu positivo, que foi a raíz dun brote que se produxo en Arteixo nun gimnasio. En Pontevedra, a Vigal, tuvo 50 casos positivos, que chegaron a ser 90 por os contactos familiares, contactos próximos, estreitos, etc. E xa a principios deste ano, no matadoiro de Vimancio, en Soneira Costa da Morte, pois hubo 4 casos positivos confirmados e en Castro Riberas de Lea, en Lugo, no matadoiro de Sada, de Polos, hubo polo menos 5 positivos. Ben, cal é a fonte de infección da COVID-19 e intentaremos a ver se damos un pouco de luz sobre a orixe, non? En canto a fonte de infección da COVID-19, xa todos sabedes seguramente, pois é un virus, un coronavirus que se chama SARS-CoV-2, que é o axente etiolóxico que provoca a enfermidade de COVID-19. É un coronavirus de tipo 2, do xénero betacoronavirus, se detectou por primeira vez oficialmente en Wuhan en decembro de 2019, e desde 1930 é o 7º coronavirus que se descobre que afecta aos humanos. Este virus ten dúas características moi importantes que fan que se desencadenara toda esta tormenta epidemiolóxica perfecta, non? Primeiro, que é un virus respiratorio moi virulento, e segundo, que ten unha capacidade para saltar e adaptarse entre especies, o que fai que seña un agente zoonótico de especial interés. En canto á súa estructura, é un virus esférico de ARN monocatenario, ten unha envoltura lipoproteica como teñen casi todos os coronavirus. Teñen a característica de que ten unhas proteínas en superficie que se proxectan na superficie en forma de espiga e que lle dá esta conformación de corona na microscopía electrónica. Codifica para 4 proteínas estructurales, a glicoproteína S de superficie, da que despois xa vos vou a falar un pouquiño, a proteína M de membrana, que é a que lle dá forma ao virus e permite a unión ca nucleocápside, a proteína de envoltura E, que é a que permite o ensamblaxe e a liberación do xenoma no interior da célula hóspede, e despois a proteína N, que é a nucleocápside e que está unida ao material xenético, que é o ARN. Por que tan importante a glicoproteína S de superficie? Porque é a que determina o tropismo do virus, é dicir, é a que determina que o virus teña esa capacidade para infectar e para multiplicarse. E, ademais, permite que se una, que se fusione a membrana do virus ca membrana da célula hóspede. Aquí vamos a ver nun gráfico, máis ou menos creo que bastante ilustrativo, onde temos, por un lado, a membrana do coronavirus, do SARS-CoV-2,
coa glicoproteína S de superficie, e aquí temos a membrana da parte inferior da célula humana, neste caso a célula hóspede, cos seus receptores de membrana. Ben, que ocorre cando o virus reconoce estes receptores de membrana AC2, que son as enzimas que transforman a angiotensina 1 en angiotensina 2, que participa precisamente nos mecanismos de homeostasis e de resposta inflamatoria, pois cando reconoce como porta de entrada, entonces a través da glicoproteína S, que vedes que é unha estrutura monomérica, ten estes tres monómeros que son iguais e se divide en dúas partes, en dúas rexións, a subunidade S1 e a subunidade S2. Entón, cando reconoce o receptor de entrada como o receptor, perdón, de membrana como porta de entrada, a subunidade 1 únese ao receptor e a subunidade 2 é a que fai que se fusionen as membranas da célula do virus e a membrana da célula hóspede e permite que se libere ao interior por endocitosis o virus. Ben, cal é a orixe da transmisión? O sea, nestes momentos non se conoce cal é o reservorio natural, nin se conoce o posible transmisor a humanos. Pero a OMS, nunha segunda misión, foi a principios deste ano a China, a ver, ali a Wuhan, a ver se conseguía saber como se había originado o virus, de onde saliu e como se había transmitido. Veu dali considerando 4 hipótesis. Nun informe que publicaron pois, en marzo deste ano, de 2021. As 4 hipótesis da orixe de transmisión son, por un lado, a transmisión por zoonótica directa, o sea, directamente dun animal, a transmisión a través dun hospedador intermediario, a transmisión a través da cadea alimentaria, sobre todo a partir da cadea de frío, e a transmisión a través dunha fuga, dun accidente dun laboratorio. As dúas primeiras, a zoonótica directa e a do hospedador intermediario, son as hipótesis máis probables, ou que eles consideran máis probables. Con menos probabilidade, pois, estas dúas da cadea alimentaria e do accidente do laboratorio. Vou a falar un pouquinho de cadenas neste pequeno cuadro onde se reflexan as posibles rutas de transmisión do SARS-CoV-2 que propuxo aos investigadores da OMS. En primeiro lugar, a transmisión zoonótica directa. Esta teoría pois parte de que detectaron que en determinados animales, sobre todo o morcego, en concreto o morcego de ferradura, e o pangolín, había coronavirus que tiñan unha similitude xenómica moi similar a do SARS-CoV-2. Concretamente no morcego de ferradura, o coronavirus que hallaron, que era o RAT G13, tiña un 96% de similitude xenómica. E no pangolín, que o pangolín COP-GDC, tiña un 93% de similitude xenómica. Entón, eles barallaron que é posible que o SARS-CoV-2 se originara por unha recombinación de dous virus similares a estos e que por ese intercambio de material xenético se originara o SARS-CoV-2. Bueno, que hai en contra desta teoría? Pois que cando a OMS foi a China, pois se sacou mostras de animais salvaxes, de granxas, de animais de granxa, de animais de laboratorios, de animais do mercado, e encontrou 0 positivos a COVID-19. En PCR, feitas con PCR. Entón, bueno, por outro lado, a segunda teoría, que é a transmisión a través do hospedador intermediario, pois apóyase en que o coronavirus se transmite a través dun reservorio natural e pasa a un hospedador intermediario ou a varios hospedadores intermediarios e nel evoluciona e se contaxia e se transmite aos humanos.
Que ten a favor esta teoría? Pois que a distancia evolutiva do virus do morcego de ferradura, o RAT-G13, con respecto ao SARS-CoV-2 é de varias décadas. Entonces aí falta un eslabón, un virus proxenitor que falta ou que estaba nun hospedeiro intermediario e que evolucionou a SARS-CoV-2. Outra cousa a favor é que sabemos, como xa vos comentei, que é un virus que se adapta moi rapidamente aos animales susceptibles. Sin embargo, ten en contra de que tanto os morcegos como os pangolines non son animales que teñen un contacto frecuente cos humanos e que moitas veces os contaxios son máis ben ao revés, é dicir, van dos humanos aos animales, como pasou nas granxas estas de bisóns, todos estes brotes que houve aí atrás, pois en España, en Dinamarca, etc. Con respecto á cadea alimentaria, decirvos que simplemente que a EFSA xa emitiu dictámenes ao respecto onde non hai probas concluíntes de que os alimentos foran unha fonte de transmisión, pero si houve dous detalles que lles fixo sopesar esta teoría. E unha, que é un virus que ten viabilidade a baixas temperaturas, e outra, que se había detectado en embalaxes e en produtos conxelados de países procedentes de alta transmisión, de unha incidencia moi elevada. Recordade cando vos comentaba de Tyson Foods, cando China deixou de importar as carnes de aves, fora por eso. E por último, o accidente de laboratorio. Unha idea que, en principio, é a que menos forza ten, pero sí que é verdade que estas últimas semanas volveu a recobrar esa forza de que non se pode descartar de todo. Más que nada porque ese oscurantismo tamén no que China sumerxe un pouco toda esa historia e sobre todo porque hai 4 factores que os demais países consideran e que, en principio, no Instituto de Viroloxía de Wuhan, que é un laboratorio con seguridade P4, xa estaban traballando na secuenciación da cepa do RAT-G13, do coronavirus do morcego, que vos comentaba que tiña esa similitude xenómica dun 96% co SARS-CoV-2. Despois tamén é curioso, pero en novembro de 2019 sí se sabe que houve 3 investigadores que traballaban no laboratorio que neste Instituto Virolóxico de Wuhan que enfermaron con síntomas compatibles e que foron hospitalizados. Tamén é verdad que as auditorías da OMS non se acabaron de completar cando foi, porque non había os registros necesarios. E despois, ainda que cando foi a OMS todo estaba perfecto, si é verdad que un ano antes era palpable que había un tráfico ilegal de animales silvestres que para producir alimentos ou simplemente para obter sustancias para a medicina tradicional china. Bueno, que peculiaridades temos na transmisión da COVID? Vou a falar simplemente do que é a transmisión de animal humano e de humano a humano, que son as máis importantes, sobre todo a de humano a humano. En canto á transmisión de animal humano, hai evidencias científicas nas que tras a inoculación experimental do virus en porcos, galiñas, pavos e reptís, pois a replicación non houve unha replicación activa do virus. Sin embargo, si houve unha replicación activa do virus en gatos, en mustéridos e, sobre todo, en xeral, nos felinos. Con menos forza e con a sintomatoloxía moi leve nos cans. Pero, bueno, non deixa de haber casos aislados de mascotas que teñen coronavirus. De feito, fai unha semana ou dúas, pois o Bisabet de Madrid resulta que detectou nun caniche xigante o primeiro positivo da variante británica precisamente dun perro asintomático. É dicir, posiblemente contaxiado a partir dos seus propietarios que seguramente estaban nun contexto de contagio importante. En canto a transmisión humano-humano,
as dúas vías de transmisión máis importantes son as secrecións respiratorias e as superficies contaminadas. Sobre todo, as secrecións respiratorias. En moita menos medida as superficies contaminadas, e depois hai outras que se están estudiando. Ben, é verdad que é un tema que se desconoce un pouco en xeral todo, que hai moitas evidencias, moitos estudios, moitas investigacións moi heteroxéneas, e neso se está traballando e se está avanzando. Pero de momento a transmisión por vía placentaria, tanto por feces ou ouriños ou por alimentos, pois non é importante. A nivel das secrecións respiratorias, sí que podemos decir que nas publicacións máis recentes se cambiou o paradigma de clasificación destas emisións en base a dous factores fundamentales. Primeiro, o tamaño das partículas e segundo, o comportamento aerodinámico. Entonces, en base a eso se clasifican en gotas, que son partículas de máis de 100 micras. Vedes aquí neste dibuixo, onde o emisor emite estas partículas de color azul, e que se producen sobre todo cando se tose, cando se berra, cando se estornuda, que teñen un comportamento balístico, é dicir, pola gravedade e polo propio peso tenden a caer ao chan e non alcanzan máis de 2 metros, e que poden impactar en superficies, de aí as superficies contaminadas como vía de transmisión, ou a nivel de ollos, do nariz e da boca. Todo o que seña menos de 100 micras son aerosois. E os aerosois tamén se clasifican según o tamaño. Temos os aerosois grandes, que son entre 15 e 100 micras, que son estas partículas verdes que vedes aquí, que xa afectarían as vías aéreas superiores. Temos os aerosois intermedios, que son estes puntiños de color marrón que xa chegarían a bronquios principais e tráquea. E temos os aerosois máis pequenos, que son menores de 5 micras e que xa chegarían incluso a afectar aos alveolos. O comportamento destas partículas é diferente das gotas en canto que permanecen suspendidos no aire. Entonces, creas un ambiente de micropartículas e o que fan que o virus queda suspendido aí durante segundos ou durante incluso horas. E o que facilita o contagio entre as persoas que están aí. Bueno, vedes xa o emisor e o receptor neste caso, vedes con mascarilla a cantidad xa prácticamente nin as gotas, nin aerosois grandes, nin intermedios xa non hai. Hai uns poucos, pero casi todos corresponden a aerosois pequenos, e moita menos cantidad, que no caso de que non haxa mascarilla. Cal é o risco de que se produzca contagio neste contexto? Bueno, primeiro ten que haber a presenza do virus. A presenza do virus sempre é máis probable que este se temos unha zona. Imaginadvos, nun matadeiro que é do que falamos. Se temos unha zona que ten unha incidencia acumulada moi elevada e encima ten moita xente, a probabilidade de que o virus este é alta. E despois o tempo de exposición, que seña un tempo de exposición suficiente e que se cree un ambiente propicio. Xa vos vou adiantando que nun matadeiro onde hai frío, onde hai humedade, onde hai condensación, o tempo de exposición polas xornadas laborais moi largas é máis que suficiente e o ambiente é o perfecto, é dicir, é un caldo de cultivo fantástico neste caso. En canto a superficies contaminadas, a vía de transmisión a través das superficies contaminadas, hai un estudio no New England Journal of Medicine a finais de 2020 que estudiou canto permanecía activo o virus durante cantas horas no cobre, no cartón, no plástico e no acero inoxidable. Entón, nesta gráfica, se ve aquí no eixe das X a cantidade de virus e no eixe das X as horas, se ve como o acero inoxidable e o plástico permanecen máis tempo viables que nas outras dúas superficies. Aínda que despois, cando chegan a estas 72 horas, despois das 72 horas xa se ve que se reduce significativamente a presencia do patóxeno. De todas maneiras, cos métodos de limpeza e desinfección implantados xa cos reglamentos de higiene nos matadoiros, esta vía de transmisión é pouco probable
E incluso sería difícil detectar que unha persona se contaminase por unha superficie contaminada, porque non podes descartar que sea contagiado con outra persona que estuvera afectada. Que recomendacións básicas podemos facer na prevención da COVID-19? Vónas estructurar en 3 puntos, a nivel de higiene personal, a nivel de limpeza e desinfección das instancias do matadero e de colaboración cas autoridades sanitarias. A primeira, as medidas de higiene personal, xa todos as coñecemos de sobra. Teño esta infografía do goberno das 6M sempre en mente, mascarilla, guardar a distancia en metros, lavado frecuente de manos, os menos contactos posibles, maior ventilación e se tes síntomas, pois a quedarte na casa. En canto ás medidas de limpeza e desinfección nas instalacións, xa estaba contemplado no paquete de higiene alimentaria 2004 que todas as empresas para producir alimentos seguros tiñen que implantar medidas de limpeza e desinfección tanto en local e equipos como na higiene do personal, como desenvolver boas prácticas de manipulación e de higiene. Isto xa se estaba facendo. Que pasa? Que agora temos unha nova actividade crítica que é os contactos persoais e de proximidade coa xente relacionada co establecemento. Proveedores, clientes, transportistas, traballadores, etc. Entón, como encaixamos todo isto, este novo escenario cos procedementos da empresa? Os reglamentos de higiene dos alimentos xa establecen que para preservar a seguridade dos alimentos hai que implantar uns prerequisitos. Estes prerequisitos son un conxunto de accións e de planes que, entre outros, xa contemplan as boas prácticas de higiene de fabricación, as medidas de limpeza e desinfección, que, a súa vez, son necesarios para implantar un procedimento baseado nas análisis de peligros e puntos de control crítico. E todo isto conforma un sistema de autocontrol que ten a empresa, que é o que lle permite xestionar os riscos que poden afectar a inocuidade dos alimentos e evitar que se contaminen. Entón, que o que pasa? Que isto xa se estaba facendo, pero os veterinarios estábamos, de alguma maneira, levando a esa seguridade alimentaria nestes establecimentos, pero que agora resulta que tamén temos que velar polo cumprimento das exigencias para o control da pandemia. É dicir, hai que introducir é necesaria a aplicación de medidas adicionales de maneira que hai que revisar este sistema de autocontrol e hai que introducir uns cambios en resposta ao control da pandemia. E entón xa non só temos que velar pola seguridade alimentaria, sino que temos que velar pola saúde pública, pola saúde do colectivo que traballa no matadoiro. Que puntos teríamos que poñer o acento en este caso? Pois, de maneira moi xenérica, nas instalacións, zonas de uso común, superficies de contacto frecuente, como, por exemplo, pomos de portas, chans, mesas, pasamáns, ou elementos de similares características. En canto ás ferramentas ou os equipos de traballo que sean individuales, que non se compartan, no lugar de traballo nos postos de traballo que se garden as distancias interpersonales adecuadas, igualmente que nos medios de transporte, que hai que revisar a renovación do aire, como se poden xestionar todos estes residuos que se xeneran na utilización de elementos de protección individual con respecto á COVID-19. Todo isto é moi importante e hai que contemplalo, todos estes cambios hai que contemplalos tamén no sistema de autocontrol da empresa. En terceiro punto, a colaboración coas autoridades sanitarias. Nada novo, se unha persona ten síntomas, pois ten que comunicarlle a empresa e ao mesmo tempo ten que contactar co teléfono habilitado na comunidade autónoma ou o seu centro de saúde correspondiente. E a empresa lle comunicar ao servicio de prevención para que obre en consecuencia. Se hai personal de risco, pois terá que revisar o posto de traballo, mirar se hai que illalo, se hai que cambialo ou o que teña que facer. E ten que ter un protocolo claramente pois de que terá que facer no caso de que haya un positivo na súa empresa. En definitiva, o empresario é responsable de que se evite a propagación do virus, de que se garanta a saúde dos seus traballadores e de producir alimentos seguros, pero, por suposto, unha responsabilidade compartida co traballador, porque son dous pilares fundamentales para evitar
que o virus se propague. Que factores de risco temos nos matadoiros e que medidas podemos implantar para que se preveña o contagio e a transmisión da COVID-19? Bueno, pois empezando polos factores de risco, con permiso, eu clasifiqueinos máis ou menos en 4, pero realmente se pode recoller en 2 ámbitos. Primeiro, os 3 primeiros nun ámbito de ambiente, que corresponderían máis ben ás características ambientais do matadoiro, e esta última pois xa serían relacionadas cas características laborais no matadoiro. En primeiro lugar, o frío e a humedade. Bueno, xa sabedes que para manter as características organolépticas e a seguridade das carnes, pois xa está establecido nos reglamentos que a cadena de frío, incluso xa só nas zonas de expedicións, pois non pode haber máis de 12 grados. Entón, eso unido pois a temperatura das cámaras, moitas veces a humidade que xenera pois, os equipos de limpeza, etc., fan que sexan un factor de risco importante, sobre todo porque o virus é viable nun 80% neste tipo de condicións. En segundo lugar, os aerosois e a condensación. Temos aquí 2 fotos que son bastante ilustrativas, esta naturalmente antes da pandemia, donde fixademos como este operario está serrando unha canal pola metade e o contraste de temperatura ambiente coa temperatura da canal xenera, pois xa vedes este vaporcillo que hai todo ao redor. Igualmente os esterilizadores están, bueno, teñen que estar a máis de 82 grados centígrados a auga e imaginadevos o vapor que está soltando. E isto hai un por cada posto de traballo. Despois, as instalacións. Se xa falamos de grandes matadoiros, o mellor xa non, pero hai matadoiros pequenos ou medianos que as instalacións son adecuadas, que hasta non permiten a súa estructura moitas remodelacións. As renovacións do aire son totalmente inexistentes ou defectuosas. Despois, é un ambiente, a maquinaria fai moitísimo ruido. É un ambiente no que a xente, pois, para poder falar, ten que acercarse, berrar. Algúns hasta baixan a mascarilla porque encima de que non se entende nada o que dice, pois baixa a mascarilla para falar. O sea, danse unhas condicións realmente de moito risco. E, por último, e xa englobado nas condicións laborais da xente, pois, sobre todo nos mataderos que son moi grandes. Hai moitísimos traballadores, hai un contacto moi estreito e continuo. As xornadas son longas, é un traballo moi duro, con unha actividade, unha intensidade física moi importante. Sudoración. Fixadevos, usar adecuadamente nestas condicións os elementos de protección individual como mascarillas e gafas é dificilísimo. Eu vos digo xa por propia experiencia, é dicir, unha sala de sacrificio ter gafas e mascarilla é harto complicado. Que medidas de prevención específicas podemos aplicar para intentar ter control desta situación, non? Bueno, despois vou a desmenuzar un poquinho cada unha delas, pero digo así en principio, pois no acceso externo do transporte, como se debe organizar ou que medidas a nivel organizativo se deben de tomar, os postos de traballo, en canto ás ferramentas, en canto á formación, en canto á xestión de residuos e en canto á ventilación. En canto ao acceso externo, eu creo que é fundamental que haya un cierre perimetral. É que senón é que se cuela calquera persona no matadeiro. O sea, o máis gordo que nos atopamos un compañeiro máis eu foi un día que, cando estábamos nunha sala de sacrificio, de repente, pois, apareceu un señor, estaba, bueno, é verdad que era bravo, estaba cunha camixiña de flores aberta hasta o peito, tipo corrupción en Miami, unhas bermudas e unhas chanclas. Bueno, pero isto que é? Fomos aí, hombre, jefe, pero vamos a ver, usted non se dá conta que o Camiño de Santiago non lle pasa por aquí, a ver se... No, bueno, que estaba buscando encargado, home, sí, pero ten aí unha administrativa que lle pregunta, xa lle avisa, que non había naide, estaba a porta aberta, entón entrei a buscar. Entón, moi importante, medidas de control de acceso.
É dicir, medidas de fluxo de entrada e saída, rexistros, quen entra, quen sai, traballadores, transportistas, proveedores, etc. É fundamental. Despois, en canto ao transporte, pois fixadevos, simplemente, este é un pequeno esquema así, bastante ilustrativo, pero moi simple dun matadoiro, non? E para que vexades pois, que en todos os transportes que se realizan pois, non se cruzan e aparte non teñen contacto co interior do establecemento, que é do que se trata. Vedes aquí, por exemplo, neste cuadradiño roxo que entrarían os camións que recollen os sándwich, os produtos animales, e saldrían por este mismo sitio. Tamén por este sitio entraría o camión que descarga os animales, descarga na zona de estabulación e despois, previo paso polo centro de limpeza e desinfección de vehículos, pois saldría pola zona limpa. Igualmente, o camión que carga as canais e cuartos de canal que se expiden no matadoiro, pois entraría por aquí, ou xa estaría directamente nesta zona limpa, carga eses canales e saldría pola zona de salida dos vehículos limpos. En calquera dos casos, este señor solo terá contacto co señor que lle expide as canales, o transportista que descarga os animales co operario que recepciona e este xa con aire. Recolle os produtos que deixan aí e os leva. É do que se trata, que haya o menor contacto posible entre todos os operarios. E se é inevitable, pois, cas medidas, mascarillas, guardando a distancia interpersonal, etc. En canto a organización, pois é moi importante agrupar a xente por zonas de traballo e que non se ande mezclando. É dicir, pois a sala de sacrificio, unha xente na sala de despiece, outra xente na zona de cámaras e expedicións, outra xente, pois, se ten que estar na zona de establos. Non debe haber un cruce de xente ou acabamos aquí, ora empezamos aquí. É importante esta organización e organizar por zonas de traballo. Tamén é importante, cando son matadeiros que teñen unha rotación prácticamente de 24 horas, pois organizar as entradas e saídas, establecer turnos para que haya un uso de zonas comuns adecuado e que non se coincida espacial e temporalmente, igualmente nos descansos, establecer un ritmo de línea de produción donde se poida producir o que se desexa, pero co menos personal posible, ca distancia, respetando a distancia. En terceiro lugar, os postos de traballo. Os postos de traballo é moi importante, sobre todo, en dúas cousas. Primeiro, manter a distancia de seguridade e, segundo, pois, se non chegan os elementos de protección individual, pois, incluso algún elemento de protección adicional. Fixadevos, nesta imaxe da esquerda, na parte superior, sería o que non se debe facer. Temos aquí dous traballadores nunha liña que están a menos de 1,5 metros cada un e ademais traballan con outros enfrentados que tampouco gardan esa distancia. Isto sí que é un factor de risco moi importante e ademais non se debería de contemplar. Mentras que nas outras tres partes que hai aquí, pois xa sería pois aceptable, que haya dous traballadores que garden a súa distancia de 1,5 metros e que estiñen ao lado do outro, que non haya naide enfrente, pois está ben. É o caso desta fotografía que vemos aquí. Temos unha sala especie moi pequeniña, hai dous traballadores, en la que non o parece, sí que teñen unha distancia máis que suficiente entre eles, mascarillas, guantes e como ten que ser. No caso de que non se respecte a distancia, poderíamos poñer unha mampara. E no caso de que tienen que traballar así, como está aquí, pois o ideal sería poñer unha mampara lateral e outra frontal. Que pasa? Que se vedes, por exemplo, nesta fotografía, dispoñer as mamparas tal como suxire aquí é, desde logo, un pouco operativo. En canto ás ferramentas, bueno, xa está claro que hai que instaurar unhas boas prácticas de higiene que xa están instauradas por establecidas nos reglamentos de higiene, pero aparte hai que facer moito fincapé en que teñen que ser de uso individual, non se poden compartir, teñen que se desinfectar ao final da xornada, non se pode facer outro uso hasta o día seguinte se non se desinfecta adecuadamente.
hai que usar os desinfectantes adecuados, tanto seña lixivia ou diluída a un 50, feita además recientemente, ou por desinfectantes autorizados e registrados no Ministerio de Sanidade. Moi importante, lavamans, xaboneiras, papel secamanos e esterilizadores. É dicir, que asegurarnos de que temos cerca dos postos de traballo estes elementos e de que funcione, porque moitas veces tes os desagües que están tupidos, ou isto faltalle xabón e está 3 días sin el, ou a mellor non ten xabón hasta arriba pero non funciona, e o papel secamans, pois 3/4 do mismo. É dicir, a veces está, pois xa nadie se acorda de volver a poñer. Tamén os esterilizadores, importante que funcionen e que esteñan cerquiña dos postos de traballo. Bueno, aquí simplemente vos poño, bueno, como desinfectantes de superficies e de ferramentas. A veces se comentaba a utilización do ozono ou de radiación ultravioleta, a de tipo C, sobre todo, que coincide a longitude de onda ca rexión de absorción do SARS-CoV-2, pero, bueno, non son procedementos seguros. Primeiro, o ozono, ainda que é un potente desinfectante e é bastante viricida, de feito se utiliza en tratamentos de augas superficiais e de augas residuais, o problema é que tanto o tempo de exposición como a concentración non se sabe hasta que punto pode ser seguro para os traballadores, co cual non se pode utilizar en presencia de persoas, porque non hai evidencias que poidan asegurar que os traballadores traballan con seguridade, porque ten unha certa toxicidade. En canto a radiación ultravioleta, sí se utiliza para no sistema de ventilación, como para evitar a formación de biopelículas e para desinfectar o aire. Sin embargo, para a aplicación de superficies, pois xa tampouco podería haber xente. As persoas terían que ter unha formación específica e proteccións específicas para iso, pero sí, sin embargo, unha curiosidade que teño visto e é que en algún sitio, pois, bueno, estes canastillos que teñen a chaira, os cuchillos, pois en algún sitio teñen estes canastillos de madeira individual, incluso co guante de malla, e métenos nunha cabina, teñen raíles para cada raíl para cada operario, métenos aí e previamente os lavaron con xabón e con auga ou con unha dilución de lixivia e métenos nunha cabina que ten unhas lámparas que emiten radiación ultravioleta. E deixan conectado eso, cerran a cabina e hasta o día siguiente, como método de desinfección. Formación. É importante que o operario instruya de alguma maneira, tanto teóricamente como prácticamente, aos seus operarios, que lles explique cales son os riscos de transmisión, que medidas de protección hai que ter e que medidas de prevención. Non está de máis unhas sinais visuais para facer uns recordatorios, sobre todo pola distancia interpersonal, polo fluxo de entrada e saída, a utilización de xeles hidroalcohólicos ao principio de cada entrada e saída de cada local de actividade laboral. Bueno, tamén a veces hai operarios que, como sabedes, nos mataderos hai moito operario estranxeiro que non domina o idioma e, bueno, sempre é unha axuda visual para eles entender mellor estas cousas. A xestión de residuos. A xestión de residuos céntrase sobre todo nos elementos de higiene personal individual e que son basicamente en canto a guantes, a panos desbotables para secar as mans ou incluso para limpar as vías aéreas superiores e máscaras. O uso de papeleiras específicas para iso. O ideal é que señen de pedal, con tapa e polo menos cunha bolsa interior extraíble. Tamén se poden utilizar e se deben utilizar no transporte, sobre todo en transporte compartido. E, por suposto, dispoñelos naqueles puntos necesarios onde a actividade laboral o exixa. E xa por último, a ventilación. Bueno, recordándovos aquí nestas dúas fotos, pois o que os había comentado antes, que os esterilizadores formaban estes aerosóis, esta condensación, igualmente o contraste de 8 días temperaturas. ou 10, como todas as vacunas, todos 10 días ten inmunidade, veña. Rodrigo, corta.
o contraste de temperatura ambiente co das canais, pois xeraba esas ambiente de micropartículas suspendidos no aire que favorecían a diseminación do virus, non? Bueno, nesta, a ver, aquí é de sentido común, tampouco fai falta que señamos unhos xenios para entendelo, porque nun sitio vedes como está o ambiente cargado, onde non hai ventilación, sobre todo aerosois, e, sin embargo, pois, onde hai unha ventilación, sexa mecánica forzada ou sexa natural, onde entra o aire por un lado e sale por outro, pois sabedes que a carga de aerosois é moito menor. Vamos a comentar dúas cousas así bastante ilustrativas ao meu modo de ver que vin nun sitio, pois había nunha sala de sacrificio, vedes aquí, hai un ventilador que está disposto de maneira vertical, aquí eran unhas portas que se accedía ás cámaras e á zona de expedición, e por a parte de atrás pois había unhas portas onde se accedía aos establos. Ben, este ventilador, pois, cando funcionaba, ao estar as portas cerradas, pois imaginamos, estaba redistribuindo, se houbera un virus, vamos, non se salvaba per nadie, porque estaba redistribuindo por todos os lados. Pero o máis curioso de todo foi que, claro, imaginamos este ventilador funcionando un día de inverno ás 6 ou 7 da mañá a 5 grados baixo cero. Xa decía un dos operarios que estaba na plataforma máis arriba, decía que se non morremos do coronavirus, vamos a acabar con un gripazo que acaba con nós. Mandaba un frío terrible. Entonces, bueno, non é un sistema realmente moi aconsellable, a non ser, efectivamente, que tuveras unhas aperturas laterais que permitiera que o aire circulara hacia fora. Caso contrario, pois temos aquí no teito un extractor ou un ventilador que o que fai é extraer o aire hacia fora, e sí que é verdad que era moi funcional, porque cando había ese vaporcillo como este que se condensaba moito como se chama, o ambiente, pois sí que o limpaba e o clarificaba moi rápido. De feito, tamén evitaba que se puxeran gotas de condensación no teito. Entón, este sí xa sería un método máis adecuado. Ben, en principio xa rematei a charla, simplemente quería comentar, pois, reivindicar un pouco que o papel dos veterinarios é un papel clave e esencial na saúde humana. Neste contexto tan de moda que hai agora de unhas horas de saúde, non só somos profesionales que curamos animais, que tamén, e non lle quero quitar nin a máis mínima importancia a iso, ao contrario, pero sí que é verdad que os veterinarios somos moito máis. E isto todo é a raíz dunha anécdota que teño unha compañera que está agora en saúde pública que cambiou pois fai uns meses e antes está en medio rural. Entonces, pois resulta que no contexto de algún familiar e algún amigo que xa lle pasou en máis dunha ocasión, pois lle preguntaron, oye, que tal che vai e tal. Ben, estou en saúde pública. Oye, pero que traballo facéis aí? Pois mira, vamos a facer inspeccións a restaurantes, a colexios, a residencias, a industrias. Pero se os veterinarios facéis ese traballo. Así, sí. Ostras, que non tiña ni idea. O sea, e non foron un ou dous. Entón, bueno, penso que temos, nesta pandemia creo que traballamos moito, traballouse ben en todos os ámbitos e tivemos pouca visibilidade e a pouca relevancia e pouco reconhecemento, baixo o meu punto de vista. Entonces, bueno, é un pouco, aproveitando esta charla, darlle as gracias á Xunta Directiva da Academia de Ciencias Veterinarias de Galicia, porque eu creo que estas conversas e conferencias é un bo punto de partida para esta reivindicación que vos estou contando. Ao mesmo tempo, tamén darlle as gracias a José Ramón, sobre todo, porque é o que coordina todas as charlas e que, bueno, coordinar datas, horarios, circunstancias personales, é unha tarea bastante complicada e ardua. E, por suposto, darvos as gracias a todos os asistentes por ter a amabilidade de haberme soportado. Moitas gracias. Moitas gracias, José Manuel. Aquí non hai aplausos ni nada, pois este a desventaxa que ten este formato tan raro, que, bueno, eu creo que veu para quedarse. Pero, bueno, eu penso que como unha charla en directo e o contacto ca xente non hai lugar, non hai lugar. Bueno, pois, enhoraboa por a charla, por enseñarnos a nós mismos o que facemos, que a veces non nos damos conta nin nós, que facemos moitas cousas.
e sobre todo o que decías tú de enseñarlle ao resto da xente que os veterinarios non é solamente atender os casos gatos ou calquer outra cousa. A idea destas conversas é eso, precisamente. Entón, pediría a todo o mundo, cando se lle manda invitación aos propios compañeiros, tanto de academia como de colexios, que, bueno, que fagan tamén o seu proselitismo e que lle manden a invitación a algún amigo, algo tal, para que vexan nos ámbitos que nos movemos, ¿no? Que son amplios e variados, ¿no? Despois desta historia, pues, oye, dar os micrófonos abertos para que calquer persoa poda formularlle calquer tipo de inquietude, duda ou comentario a Xosé Manuel sobre o tema este de COVID e o traballo que se fixo e se sigue facendo no tema dos matadoiros, que ao final comimos todos nesta época da pandemia, comimos sin ningún tipo de problema, algúns demais, pero bueno, pero eso é moi importante, moi importante, porque se este país non come, con todo o que pasou, aquí había algo máis que palabras. Entonces, bueno, pues o que queira formular calquer tipo de cuestión, pues que prenda a cámara, oye, máis que nada para saber que existe alguén aí ao outro lado, e que formule a pregunta que queira. Se alguén se anima. Sí. Quen? Sí, son eu, son Antonio. Antonio. Bueno, primeiro felicitar e agradecer a José Manuel a charla, que foi moi instructiva, amena, e os que non estamos directamente tan metidos, pois é nos de gran valor. Entendo, suscribo tamén todo isto que dixeste ao final. Eu estou seguro que a maneira de intentar facer eso é uníndose á profesión, que a veces non estamos mínimamente unidos como sería necesario para conseguir ese punch, que en algúns casos pois pudera ser polo que nos queren, en outro pois pudera ser polo que nos teman. E a veces a única maneira de conseguir eso é con unión de número de veterinarios. En Galicia somos moitísimos. O problema é que a veces faltanos esa sincronía, ese pegamento. Entonces, pois, a ver se pouco a pouco se dá ido mellorando ese aspecto entre todos, posto que hai moita xente traballando na mesma dirección. O que pasa é que somos demasiado individualistas e a veces uns non sabemos dos outros e somos moito menos efectivos. Eu, en relación ao que quería comentar, foi perfectamente xa comentado por José Manuel, pero era máis que nada indo tal vez na línea de opinión personal túa, José Manuel, no tema de que pasou en China. Si aos poucos da pandemia salía a profesión veterinaria pois negando a posibilidade de que fora un accidente, de que, vamos, que non se daban os requisitos mínimos, que era imposible coa tecnología actual pois conseguir unha replicación nesas condicións, etcétera, etcétera. E agora, pois, parece ser que se dá un pouco máis de cancha a posibilidade de que estuveran traballando ali, que se escapara, etcétera, etcétera. Existe a posibilidade de que pasando pois 6 meses máis ou un ano esa posibilidade se siga agrandando e a outra empequenecéndose. Ti, como ves o tema? Valle concedendo tamén máis cada vez máis espazo á posibilidade de que tuveran os chinos un accidente, ou eso consideras que é algo moi limitado en función da información que tes? Bueno, eu personalmente penso que é unha posibilidade que non se pode descartar. Non sei hasta que punto se pode chegar a producir pois como realmente verificarlo como orixe da transmisión. Sobre todo porque o sistema chino, como todos sabedes, é un sistema tamén moi opaco. E tamén ese oscurantismo dá lugar tamén a moitas dudas. É lógico, en certo modo. Tamén é curioso que vaya a OMS ali e que este todo de maravilla. Non se atope coronavirus nin en animales de mercado, nin na xente, que as granxas esteñan todas, é dicir, vos ben sabedes se un día ides facer unha auditoría e no ano anterior os registros están absolutamente todos perfectos e non hai incidencias de ningún tipo, como dice outro, non se lo cree nadie. Pois é un pouco o que pasa en China. Eu penso que algo máis hai, que despois que só lo saben eles, que despois que realmente se seña a orixe do o que sí penso, e home, eu casi penso, non quero nin que se me pase pola cabeza, pero
estas teorías conspiranoicas de que si podían estar producindo un arma biolóxica e tal. Non, eu penso que o mellor pudera ser que estuveran experimentando para intentar producir unha vacuna ou calquer cousa e ao final, pois, xa sabes, traballar neses ambientes é un tema moi delicado e calquer pequeno fallo, pois, contaxias unha persona e, bueno, xa sabedes esta onda expansiva que ten este virus. Entón, bueno, non se pode descartar. Eu, desde logo, non lle daría moi importancia, como dicindo, como primeira fonte de transmisión, pero, desde logo, como pouco probable, tampouco. Alguén máis? Alguén dá máis? Sí, mira, unha cuestión. Andrés. Sí, bueno, moitas gracias pola presentación, foi moi gratificante. Mira, solamente unha curiosidade. Nos falabas ao principio dos casos que houve por todo o mundo de matadoiros e de xente afectada. Aquí contabas que había casos moi puntuais e que prácticamente non se estenderon. Que quere dicir? Que son instalacións máis pequenas, son instalacións que funcionan correctamente. Cal é a tua opinión? Bueno, casos puntuais, a ver, tampouco que teñamos moitísimos matadoiros aquí. Ben, é verdade que a maioría dos matadoiros son pequenos, co cual os factores de risco sempre son un pouco máis controlables que nun matadoiro grande, ainda que só seña pola cantidad de traballadores que hai. Eu penso que dentro do que cabe, pois tanto os compañeros que traballan en matadoiros están levando a cabo unha boa labor no que é o control de medidas que se aplican para a prevención do contagio entre os traballadores. Están bastante encima. E iso tamén facilita pois que, bueno, claro, non é o mismo matadoiro, por exemplo, que vos estaba comentando de Costa Soneira de Vimianzo, que é o matadoiro comarcal, pois co matadoiro de Polos. E que, lóxicamente, se hai un contagio aí pode ser máis facilmente controlable en canto detectas que se é un matadoiro de Polos que ten ao mellor 300 traballadores. Entón, todo vai en función do tamaño do matadoiro e en función de que se apliquen esas medidas e que tamén o empresario teña a vontade de que se controle. Grazas. Nada, a ti. Bueno, alguna pregunta máis? A xente está dormida, a xente fai moito calor, seguro que fai moito calor. Bueno, se non máis non vamos a... Tamén o compromiso que tiñamos tamén era, vamos a falar con José Manuel e con todo o resto, de que non sean un formato moi extenso. Estamos polas tardes, despois de traballar por a mañá, pois un xa está un pouco distinto que a primeiras horas da mañá, e entón o formato que sea un pouco, bueno, fresco e máis áxil, non? Levamos unha hora, desde as 6 da tarde que empezamos. Animar a todos, tanto estas charlas estánse facendo coa Academia, pero coa colaboración indispensable do Consello Galego de Colexios Veterinarios e dos 4 colexios de Galicia, e animar a calquera que a expoñer, bueno, o seu traballo, xa da Academia ou calquera outra que se quera presentar. O formato témolo aberto tamén para poder enseñar para enseñar aos demais. Primeiro temos que enseñar a nos mesmos no que estamos traballando, e a veces descoñecemos a persona que temos enfrente exactamente que está traballando, o que está facendo realmente, non? E todo o mundo quere enseñar realmente o que está facendo. Entón, neso tamén temos moito traballo para enseñar o que estamos facendo, enseñar aos demais, non? Senón de todos os que estamos aquí, que levanten a mão, cales das súas nais saben perfectamente que están facendo. Se algunha vez lle explicaron o que están facendo, non? Pois bueno, pois eso. Entonces, pois todos temos que facer un pequeno esfuerzo nese sentido para colaborar coa profesión, porque se enseñamos o que facemos, damos máis oportunidades a que a profesión teña máis ámbito de traballo a todos os compañeros que veñen por detrás arreando, que son uns cuantos. E nada máis, animarvos a presentarvos. Sabedes que a asistencia está gratuita e encima é barata, podes estar hasta en pantalón de deportes na casa, con facilidade bárbara. Moitas gracias, José Manuel, por o traballo da charla, que é unha charla traballada. Bueno, emplazarvos a todos nunha próxima charla que será o día 1 de xullo, se as circunstancias
personales non cambian, temos que adaptar perfectamente ás circunstancias personales de cada un. Con Natalia Botana, que, bueno, sabedes que é xefe territorial de Pontevedra, en Saúde Pública, está dentro do comité clínico ese famoso, que abre e pecha concellos, que protestan todos, e a min por que non me abriron, e a min deixan abrir. Bueno, pois vai nos explicar a perspectiva veterinaria tamén nese sentido, no próximo mes de xullo, cunha charla da saúde pública no contexto da pandemia do COVID. E nada, bueno, xa recibiredes puntual información, e o que decía ao principio, bueno, pues trasladado a persoas que creades que son cercanas e que poden ver o que está facendo os veterinarios nesta pandemia. En este caso, no caso do mes de xullo, pues unha veterinaria que está metida no tema clínico da pandemia do COVID-19. E sin máis dilación, pues nada. Nos vemos en la siguiente si ustedes lo tienen a bien. Muy bien. Pues venga, buenas tardes a todos. Buenas para todos. Buenas tardes. Chao. Chao. Buenas tardes. Chao. Hasta luego. Adiós, Juliño. Castor, adiós. Ahora yo no sé dónde se apaga esto. Trata de apagarlo. Adiós, trata de apagarlo. Castor. Por certo, Antonio, unha pregunta para Antonio. Por que congregación religiosa fichaches? En que monasterio estás facendo o entrenamiento? No de la Lin. Estou nun dos pazos senlleiros. Liñares. Estou nun pazo que se ganou nunha timba.